a proposta. Primeiro, número de comisións de evaluación e composición de ámbito de cada unha delas. Créase 4 comisións informativas da denominación de número de membros que as integran as materias sobre as que exerçan as súas atribucións na forma que continúa ensinando. Denominación e ámbito. As comisións denominan a seguinte forma: Comisión Informativa de Urbanismo, Vivienda, Infraestructura, Medio Ambiente e Mar, que funcionará para asuntos relativos a estas competencias celebradas nas sesións os primeiros e terceiros martes de cada mes. Comisión Informativa de Contas, Facenda, Persoal, Régimen Interior e Emprego, que funcionará para os asuntos relativos a estas competencias, así mesmo para aqueles e outros que non estean atribuídos ao conhecimento de outras comisións. Celebrarse nas sesións os segundos e cuartos martes de cada mes. Comisión Informativa de Servicios sobre Mobilidade, Transporte, Seguridade Cidadá, Relacións Vecinais, Cultura e Patrimonio, Juventude, Mancomunidade e Protección Civil, que funcionará por asuntos relativos a estas competencias, celebrará sesións os primeiros e terceiros mércoles de cada mes. Comisión Informativa de Ensino, Deporte, Igualdade, Servicios Sociais, Sanidade e Promoción Económica, que funcionará para asuntos relativos a estas competencias, celebrará sesións os segundos e cuartos mércoles de cada mes. Composición de cada unha das comisións, que integra por un número de 7 concelleiros según a seguinte distribución dos membros entre os grupos políticos. Grupo Municipal do Partido Popular, 3 membros. Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, 3 membros. E Grupo Municipal do Partido Socialista PSOE, 1 membro. A adscripción correcta a cada comisión de membros da corporación, que deban formar parte da mesma participación de cada un dos grupos, realizarase mediante escrito do voceiro por mesmo dirigido á alcaldía, que procederá ao nomamento e do que será conta ao pleno, sen perjuízo definitivamente inmediata do nomamento. Poderá designarse un suplente por cada titular. O suplente sustituirá ao titular cando este non poida comparecer ás sesións o presidente nato de todas as comisións e o alcalde, que poderá delegar a presidencia en calquer concelleiro a proposta da comisión. Poderá tamén designar un vicepresidente e para sustituir o presidente no caso da súa ausencia. Segundo o régimen de función das comisións, as comisións informativas celebrarán sesión ordinaria na seguinte periodicidade. Comisión Informativa de Urbanismo, Vivienda, Infraestructura, Medio Ambiente e Mar, celebrarase en sesión os primeiros e terceiros martes de cada mes. Comisión Informativa de Contas, Facenda, Persoal, Régimen Interior e Emprego, celebrará sesións os segundos e cuartos martes de cada mes. Comisión Informativa de Servicios, Obras, Mobilidade e Transportes, Seguridade Cidadana, Relacións Vecinais, Cultura, Patrimonio, Juventude, Mancomunidade e Protección Civil, celebrará sesións os primeiros e terceiros mércoles de cada mes. Comisión Informativa de Ensino, Deporte, Igualdade, Servicios Sociais, Sanidade e Promoción Económica, celebrará sesións os segundos e cuartos mércoles de cada mes. As sesións celebraránse a partir das 20 horas na Casa do Concello. Así mesmo, poderán celebrar sesións extraordinarias cando sexa preciso para dictaminar asunto do pleno. O funcionamento das comisións se asustará o previo para ele no Regulamento Orgánico Municipal e no previsto nel no Regulamento de Organización e Funcionamento do Régimen Jurídico das Entidades Locais e non previsto neles nas disposicións que regulan o funcionamento do pleno. Terceiro, de conformidade o disposto no artigo 7 do Estatuto do Parlamento Municipal de Miramar, será presidente do mesmo alcalde, concelleiro que entende lei como vocais do asunto de goberno do patronato e un concelleiro representante por cada un dos grupos municipais presentes na corporación. Os grupos municipais designarán tamén un suplente e sustituir o seu representante titular cando este non poida desempeñar as súas funcións por razón justificada. A determinación dos representantes de distintos grupos políticos municipais na Xunta de Goberno do Patronato realizarase mediante escrito do voceiro do mesmo dirigido á alcaldía, que procederá ao nomamento e do que se dará conta ao pleno sen perjuízo e efectividade inmediata do nomamento. Cuarto, a efectividade dos acordos. O Estado de acordo estenderá os efectos inmediatos dentro da súa adopción polo pleno sen perjuízo da súa publicación regulamentaria. A alcaldía convocará as correspondentes sesións de constitución das comisións creadas dentro dun plazo de 2 meses a contar dentro da mesma antes da asignación. Intervencións. Primeramente, pedirle ao señor secretario que entregue copia porque vimos artigos sobre o Regulamento
que asisten os concelleiros, entre eles o dereito de réplica, cousa que neste caso supoño por impulso do momento o señor alcalde esqueceu. Se forma parte tamén dos dereitos dos corporativos, a marxe, obviamente, podemos poder interrumpirnos cando considere que estamos a irnos do guión. Non era o caso, e ainda que teníamos argumentos, tampouco vou volver sobre a anterior. Teremos máis ocasións. En calquera caso, neste punto, o BNG vai a absterse advertíndoles que hai cuestiones do Regulamento Orgánico Municipal e que, por tanto, todo o que se aprobe contrario ao Regulamento Orgánico Municipal pode ser susceptible de nulidade e, por tanto, de ser inaplicable. Anunciamos a abstención neste punto por todo o que temos dito unha vez que non se foi capaz de aprobar o novo regulamento, porque están tocándose acordos que van contra a letra do regulamento. E, en todo caso, se o secretario ou ninguna outra entidade non para este inmenso disparate en que se está convertindo este pleno despois de que non se capaz de aprobar o regulamento, anunciamos que unha vez restituída a maioría na oposición, faremos cantos esforzos sea necesario para que os órganos de funcionamento do Concello, como os ha tenido dito, reflexe a maioría en canto a presidencia das comisións e presidencia e composición da Xunta de Goberno do Patronato. Máis intervención?